A compostaxe será en 2 anos un modelo mundial. Así o anunciou o vicepresidente da Deputación de Pontevedra no Seminario Internacional que se celebrou esta mañá sobre os desafíos na xestión ambiental dos biorresiduos. No acto, tanto a presidenta do Goberno provincial como o director do CEIDA destacaron a importancia de seguir apostando polo modelo Revitaliza. Porque coñecer as boas prácticas permite que todas e todos podamos apostar por facer políticas que preserven o medio ambiente. Non digo nada novo se afirmo que a grande prioridade política do mundo vai a ser a preservación do entorno e do medio ambiente. Os problemas ambientais do mundo son claves para que non só nós, sino os que veñen detrás de nós, poidan ter un mundo habitable, non? No seminario debateuse sobre a evolución mundial das estrategias do tratamento do lixo baseadas na economía circular. César Mosquera subliñou que o Plan Revitaliza é un dos modelos de xestión máis avanzados na actualidade, se ben o cualificou de contracultural. No que parece que hai que ter respostas automáticas sinxelas e simplonas para todos os problemas e para xa, pois o Revitaliza é todo o contrario. Vai exactamente na dirección contraria. Un problema complexo, un problema que se analiza en todas as súas facetas, un problema que se estudan todas o que hai feito polo mundo adiante e buscas unha solución sin ningún prexuicio previo. Na última parte do Seminario Internacional, os representantes da Illa do Príncipe explicaron o programa Plástico Cero e os da Universidade de Sao Paulo falaron sobre os proxectos de xestión de residuos sólidos que están levando a cabo en Brasil. En definitiva, unha xornada que se celebrou co obxectivo de seguir loitando para mellorar o medio ambiente.